Listo. Cando que irades, estamos a disposición. Pues, ¿no estás nerviosa ni nada? No, Pues yo por sí. qué? Yo sí. Ti sí? Sí. Pues para mí es la entrevista más importante que voy a tener en mi vida. Yo lo queiro tamén, que sea, fillo. Bueno, hoy trajo una persona que es muy importante para mí. Yo lo queiro. Primero quiero que se presente. Preséntate. Soy Gloria Barrera, la abuela de Adrián. Exacto. Ella es mi abuela y para mí es un privilegio tenerla aquí. Sé que muchísima gente le hubiese gustado pues hacer lo mismo con sus abuelos y yo tengo el privilegio de poder hacerlo con ella. Para mí la quiero un montón, es muy importante en mi vida y sentía la necesidad de hacer esto porque también le hice una promesa y ella confía mucho en mí. Sí, por cierto. Por cierto que sí. Y ya soy moi maior, pero Mayor que va, abuela. un 86 anos, vou fazer 87, non sou maior xa. Pero eu quero durar, xa non digo máis, siquiera hasta os 90 e pico. A Y ver, claro que vas a hacerlo, abuela. quero. Eu tiro para diante, agora o que xa veremos. Yo te hice una promesa y tengo que cumplirla, así que tienes que darme tiempo. Bueno, pois eu cumpro xa promesas se Dios quere. Bueno, pues nada, nuestros abuelos no lo tuvieron tan fácil como nosotros. No. La vida de mi No. abuela, pues siempre que nos cuenta sus historias, da mucho que pensar y agradecer por todo lo que tenemos hoy en día. Y no os lo voy a, no voy a contar más. Quiero que ahora ella sea la protagonista, el episodio completo. Y nada, abuela, Dime, cuéntanos un poco, ¿cómo fueron tus raíces? mira, nací en Tenorio, bautizáronme en Tenorio. Despois, meu pai, que miña nai quizás que non quixera, pero bueno, leváronme para a estrada. Contoche todo o meu relato. Sí, sí. Miña nai enfermou, tiña 24 anos cando morreu. Eu quedei huérfana, porque o meu pai marchara para Santander ou non sei para onde. E quedei, porque antes non había coches como hai agora. Cando lle deron o telegrama aquí á miña familia, eran as 12 da noite. Marcharon andando hasta Cuntis. En Cuntis toparon un coche e foron, pero xa miña nai estaba morta. Entonces quedei encargada con ali uns veciños. E non me querían entregar a miña abuela e meus tíos, porque pensaban que meu pai iba a traer moito diñeiro. E traio, os tareques entre as pernas nada máis. E non me quixeron entregar. Estuven ali 3 meses, pero facíanme traballar, de 4 anos. Tuven que andar á basura dos cabalos polas pistas que había ali, para lle botar aos forrales. Entonces, despois, meus tíos e miña abuela volveron alá. Meteronme na enclusa, porque non me querían entregar ni a de 3. Eu de pequeniña tuvera a torferina, e doume un ataque de torferina, parece que estou vendo as monxas. ¿Qué es eso? A torferina é Sí. unha enfermedad que lle dá aos nenos, está torferina, agora xa hai vacunas, xa hai todo. E doume un ataque de tos de torferina, de tos de venía. Entonces as monxas, non, llévenlo ustedes, que nosotros, porque meu tío Polinar, Dios lo teña na gloria, dixo, bueno, ustedes van ser responsables do que lle pasa a nena. E dixo, non, llévenlo ustedes. E daquela, no mes de julio, trouxéronme pa aquí. E facía os 5 anos en outubro. Cando morreu miña nai tiña 4 aniños. Morreu o día 2 de abril. Tiña 4 anos, tiña, 82, 83, 84, 85, 86. Hai 82 anos que morreu. E fun criada con miña abuela, coa nai de miña nai. Pero traballei toda a miña vida moito. Moito. Fun ao xornal. Bueno, y aún trabajas.
Sí, no, agora non. No. Caray, yo te veo muchas veces en la Sí, finca trabajando. andan rodando así, quitando unhas ervas, limpiando unhas plantas, pero agora non traballo porque non podo. Pero traballei moito, e se digo, fun ao xornal, fun plantar pinos ao monte, eucaliptos. Daqui a máis de 2 kilómetros íbamos, porque íbamos hasta encima de Pazos, andando, con mochiliño ao lombo, roupa por se chovía, porque que chovera, que non chovera, tiñas que ir. Ai, fui moito ao xornal, tamén. Paguei sempre a miña para cobrar a hora o que cobro. E máis para a casa, porque miña abuela non tiña paja ninguna, era viúda, pero antes non había pajas, non tiñan as viúdas, non lle daban, non tiñan pajas como hai agora. Eu, pois, ela vendía un ferrado de millo, ou vendía un xamón para pagar, que había moitas contribucións, e agora hai impuestos, pero antes tamén nos había. Tiñamos a contribución que había que pagar cada 6 meses. E nós daquela xa pagábamos 70 pesos de contribución en agosto e en enero. E despois tiñámoslo consumo cada 3 meses. O carro, había que pagar polo carro das vacas, tamén unha burrada. Despois puxeron un recibo cando fixeron na plaza de Cospedriños, que o iban a sacar, pero non o sacaron. Seguimos pagando igual 6 pesos, que daquela eran pesetas a peso. Eu fui ganando peso, iba ganando peso todo. Ao final, ou se tiña un becerriño, vendía o becerro para pagar o leite, vendía o leite das vacas, pero tamén non daban moito para poder vivir, porque non se vivía, non é como agora que... Pero antes o que máis se comía era caldo, carne de cerdo e peixe, pero viñan os peixeiros pola porta e era barato. É o que eu digo ás nosas ás veces. Mi madre, un quilo de xurelos cada vez valía 3 rás, 4 rás. ¿Qué es eso? Eran reales chicas, patacos, eran os cartos que había. Porque eu cando estaba lá que me mandaban a buscar a basura dos cabalos, topoume un cura. Ainda parece que estou vendo a máis o cabalo, viña montado nun cabalo gris. Baixou do cabalo e dixo-me el: filliña, quen te mandou? Eu dixo: mandou a señora Manuela. Pois toma, doume un patacón así redondo, grande. Dixo-me: vaite para casa e dirlle que che dixen eu que non te manden máis. Pero se seguironme mandando igual, importaba yo ben. E se dixera os cartos que había, sea pesetas, patacos, chicas, rales. Claro. Vendías unha vaca que cada daba 14.000 rás, 12.000 rás. Así, non existía o euro como agora. Era todo pesetas e rales. Despois caseime, tiña 20 anos. Ala, que joven. Eu tiña 20 anos, o abuelito tiña 25. Levábame 5 anos. Moi ben. Tuve un home que era o home mellor do mundo. Buenísimo. Morreronme 3 fillos, os primeiros, pero agora ainda teño 4. 2 homes e 2 mulleres, encantadores. Os meus fillos son o meu vivir. E os netos, que son a preciosidade, e as bisnetas. Para min é a gloria máis grande do mundo. E son moi feliz en ese concepto. Moi feliz, porque os teño todos alrededor de min. Pues nosotros también somos felices de tenerte a ti, abuela. Y orgullosos de tener una abuela como tenemos. E grazas a Dios, agora podo moi pouco. Pero grazas a Dios, o sentidiño, de momento, grazas a Dios, teño. La vida antes en el campo era muy diferente A vida antes era moi esclava. a cómo es ahora, ¿no? Moi esclava, porque xa non... Agora xa sea un xornaleiro ou un obrero, ten os seus horarios para traballar, para empezar a traballar e para salir. Pero antes non. Antes ibas ao... Ia comendo un caramelo. Ibas ao xornal, ibas a mañán cedo, pero hasta que non houbera luz, hasta que non houbera sol nin nada, seguías traballando e pagaban o mismo. Coas pesetas.
3 pesetas. Pois- Mi madre, cando nos subiron a 6, eles non botaban fume polas orellas, os ricos porcos, que se axudábanse dos pobres para que lle traballaran, sabes? E o que non lle servía para eles para comer, daban aos pobres para comer. Había mucha diferencia de la gente de campo a los de ciudad. Sí, había máis diferencia que hai agora. Agora, sí. O que había antes, sabes o que había? Moita unión na xente. Se falabas coa xente, encontrábaste polos camiños ou polas veigas a traballar e falábamos uns cos outros ou axudábamos uns aos outros. Agora non. Agora todo o mundo anda ao seu e non entra o día e sale non falas con nadie, sea, non hai con quen falar, non sei, cos teus, pero do demais non, a xente non ten relación como tiñamos antes. Moi distinta totalmente. Sí. Agora xa hai máis cousas, agora hai televisións, que antes non as había, e entonces as noites e cada de inverno xuntabaste, nós non, pero para a nosa casa viñan, cos veciños, contabas contos, contábanche cousas de antes de que lle pasaran a eles, todas esas cousas. E entón, agora non hai nada disso. Agora é outra vida moi distinta totalmente. Antes os ayudabais mucho también en Sí, los, sí, axudábamos en los moito. campos y Sí. Antes axudábamos moitos uns aos outros. Se non podían, ou sabía unha persona, por exemplo, e o cando non reúne na máis grandiña, pois perdíase no lomillo, por sachalo. E xuntouse a xente e fornos a chalo millo polas fincas, polas veigas adiante. ¿Sí? Sí. Claro, porque también antes era todo a mano, no es como Todo. ahora No, que va, mira, antes había o arado das vacas, que nós ainda o temos, que ainda o conservamos. Había a cachadeira de pau que tiña 2 sachos, non, como era? Un sacho diante, e así facendo cruzas e para diante, un sacho aí diante e 2 aquí atrás. A sachadeira, a cousa, os sachos eran de ferro, pero o que é despois a armación da sachadeira, da cachadeira, que era a cachadeira, eran a armación era de madeira, e tiña un rabo así para atrás, co aquel rabo, así as vacas tiraban diante, levaban, chamabanllo. Bueno, había que lle poñía unha cadena para enganchala no xugo das vacas. E o detrás era o rabo para ir iso, e tiñas que iso non a cachadeira que bailaba, caíache. E había o arado, que por cierto, o noso pesaba na puta que o pariu. E había a grade que ten moito de madeira, despois, últimamente xa fixeran había que andar facía de ferro, os ferreiros, pero non era de madeira, solamente tiña os dentes, tiña moitos dentes, e os dentes primeiros eran de madeira, despois xa se puxeran tamén de ferro, así, uns sachiños para baixo, e tiñan 12, 24, tiña 42 dentes por baixo, para agradar a terra, porque labrábase co arado, e despois puñes as vacas a grade para allanar a terra, para quedar a terra toda llana. Sí. E despois xa veu o arado dos tratores, xa veu moi distinto todo. Veu a cachadeira de ferro, que nós tamén hai, de 7 sachos, a sachadeira do millo, tamén a temos, a sembradora, tamén a hai, solamente se lle pudreu o queixón porque era de madeira, pero o ferro está ali, está no coberto de baixo, onde se pon a leña. Sería moi distinto, total, antes era todo a man. É quen había, que nós non, pero había xente que tiñan que servir o abono para fincas en padiolas. As de Cándida aquí, esta veiga que extrema con vos, pois non tiña camiño, nunca o tuvo. Descargaban no camiño, que era a pista, e despois subían unha persona adiante e outra atrás, nunha padiola. Son 2 paus así, e o piso así de madeira.
E despois unha persona por diante e outra por outro lado, chea de abono para baixo para a veiga. E comelas moitísimas. Carai. Sí, que non tiñan entradas, tiñan solamente un portelo e tiñan que valerse así. Sí, antes era moi distinto, antes era moito traballo. Aquí, que eu sepa non, pero en Vilanova dice que hasta acarrexaban, porque dice Carveiras que a maioría delas que son todas costa. E será, porque o que se ve dende aquí é que subían a terra, que tiñan bo traballo tamén, que subían a terra a muñicos por riba, dentro do fondo da finca ao alto, porque claro, a terra vai sempre para baixo, como todas as cousas. Entonces que subían a terra a muñicos por alto, sabéis? Antes era moito traballo, Dios me libre. Agora, por exemplo, xa hai as brozadoras. Sí, ayuda mucho. Agora, Aunque nos quejemos, sí. antes era peor. Antes era peor, bueno, para rozar en carro de tocho tiñas que botar mediodía, porque era co fouciño, que ao final rozou sempre co fouciño, pero fouciño do toxo. Ou senón co lojón. Pero agora, bueno, agora é Un cantar. Sí, por sí. Sí. Y claro, antes también hacíais cambios de, por ejemplo, yo te doy 2 gallinas a cambio de Sí, carne sí, o algo así. sí. No, carne no, se cadra cambio de... Aquí o que se daba, por exemplo, o que se cambiaba, por exemplo, fariña, porque tiñámoslo un muiño de propietarios, que ainda o hai, pero sabe Dios como estará. Sabes onde é a casa dos troiteiros que hai aí na Rocha? Antes de chegar á Rocha. Sí. Estaban, pois ali aquel muiño, é de propietarios. Nós temos cada 17 días, un día ou unha noite. Se unha rolda che tocaba todo o día, dali a 15 días tocaba unha rolda de día. Cada 15 días tiñamos, pero que deixouse ir a pique. Despois foi cando o finado comprou o muiño, que foi o segundo muiño que veu para aquí para Tenorio. O primeiro, sí. O primeiro foron os de Santa María, que non sei, non lle compraron nin de non. Pero o finado estaba en Suíza, mandou-nos vir de Asturias. Noso veu propio de Asturias, o sea, viñeron a traer de Asturias. Que eso es otra, que antiguamente ibais mucho a trabajar al extranjero. E o finado, mira, o finado foi a primeira vez que saleu para Huesca. Carai. Sí. Cando naceu Zalo, estaba en Huesca. Despois foi para Holanda. Tuvo en Holanda 9 meses. Pero tuvo que virse porque non lle prestaba aquel clima. É un clima moi húmedo, estaba sempre con catarro. E despois foi para Chantada tamén, estuvo en Chantada traballando. E despois foi para Suíza. Estuvo en Suíza 5 anos. Viña a casa por Navidad. Non sendo un ano que veu por setiembre. Do resto viña sempre por Navidad. Despois volvía a marchar. E despois se empezou a traballar aquí, despois se foi cando levou o golpe, e xa non saleu máis para ningún sitio. Subindo un armario para monxas, para Salcedo. Ou para Salcedo non, Dios mío. Indo para Palaceres, coño. Que había un colegio de monxas ali. Se hizo daño en eso. Subindo un armario por unhas escaleiras e veila máis outro. O outro fallou e el fixo forza na perna. E despois operarono, pero deixarono peor do que estaba. E sí, que foi a miña vida. Porque los médicos de antes también eran otra cosa, ¿eh? El tocaralle un médico moi bo, chamabanlle, que era pequeno el, pero quitaranlle un trozo de hueso de aquí para poñer aquí. E entonces aquí abaixo tiñan que lle poñer unha platina ou algo para despois que lle había de crecer, non. O hueso creceu, pero non creceu este sentido, creceu en potra. Claro. Entonces, nunca máis quedou coxo para sempre, tiña 50, xa estaría máis ben cerca dos 60. Ainda non estaba jubilado, jubilouse despois aí. Traballou con Landín, estaba traballando con Landín. Carai. E de abogado meteron un abogado que lle chamaban Quinteiro, que era de fora.
pero douse de man co cabrón de Landín, que morreu rabiado, e puxeron por enfermedade, non puxeron por accidente. Non? E cobraba unha morriña, que non tiña necesidade de traballar tanto. Unha morriña, con 4 fillos, 9.000 pesetas. Que pouco. Non era nada. Despois, como dicía a abogada, claro, pero mandaronlle que firmaron os papeles, el firmou que hai que ler todos os papeles que dan, hainos que ler tanta letra grande como a letra pequena. El firmou, sí, firmou que despois non tiña que agarrar, que era o que nos dicía a abogada, sí, este firma, se leu, ya non me confiaba no abogado, máis no jefe, sí. Jefe son burro mentre lle traballas. Sí, claro. Sí, foi, fillo. E agora, pois vou a gimnasia, vou a memoria, a gimnasia pouco a fajo agora, pero vou a memoria e vou a calceta. No, si actividad se te ve. Sí. E iba a canto, pero agora non temos, que enfermounos o profesor. Y abuela, ahora tenemos la suerte de que hay colegios y demás y nos enseñan mucho a leer y a escribir, pero antes eso era algo difícil y raro. Eu nunca fun á escuela. Puxome a escuela unha profesora que había aquí, que estaba aquí de alquiler nunha casa, e como nos levábamos moi ben coa doña da casa, dixo dábamos libros para eu ler cando tuvera o tempo, e despois iballe dar a lección. E con esa señora aprendín igual, con esa mestra. Chamábanlle doña Lola, xa maior. Estaba na casa de Argelia, vivía aí, era solteirona. E a mí foi a que me aprendeu. Cheguei a ler hasta que agora non hai ese libro. Manuscrito e enciclopedia primeiro. E sumar e restar, sí, pero dei para diante xa nada. Porque aquí non tiñamos. Había unha mestra e estaba sempre enferma. ¿No quería trabajar o qué? Non estaba enferma, que morreu, vale, que vale. vivía no Portal. E morreu, sí. Chamabanlle doña Teresa, me parece que era. O tempo que eu podía ir á escola, pois non había. Despois, viña unha anterina, puñían unha anterina, pero cada unha era da súa maneira. Eu xa non... Xa chego, non aprendí o que aprendín, e despois fun eu tirando pola miña cabeza, por exemplo, para lle mandar as cartas, para lle facer as cartas ao finado, pois comíalle moitas... Corrigíame despois el cando viña e dicía, mira aquí, faltalle esta letra, aquí, faltalle esta letra. E entonces... Porque el abuelo sí que sabía leer y escribir, claro, porque se fue por el mundo. Sí, ademais o pai xa era moi... O finado do abuelo do sombreiro, puñalle el, bueno, era moi listo, estudioso. Ademais, eles foron á escola, tanto un irmán como outro. ¿Había escuela? Había escola de pago tamén. E eles puñalle un señor... Claro, pero... E puñalle escola a eles. ¿En su propia casa? Sí, voluntariamente, como se levaban ben, eles facerían 3 cousas ou daríanlle, porque eles non... Bueno, non sei se non querían, se non tiñan gana de traballar. Entonces, eles levabanlle leite, levabanlle, bueno, cousas que tiñan... A cambio de que... Eles aprendíanlle ao rapor fillo, sí. Teu tío Pepe, que ainda está aí, ese sabe máis que sabía o finado ainda. Pepe... Pero con todo, foi donde... Sí, el defendíase moi ben. Sí. Y algo así, con el poco dinero que bueno, generabais en casa, fuisteis capaz de sacar 4 hijos adelante. E comprar ainda algúns terrenos, ainda compramos algúns terrenos. E arreglamos a casa. Porque a casa, ti acordala como era antes de... Xa la que acordar. Como non? Antes de poderlo, se lle puxa agora ao piso de arriba. No, yo me acuerdo del piso de arriba, pero sin hacer bien, o sea, estaba, pero... Era o feado. Era el fallado, sí. Era o feado. Pero tenía una puerta de por entrada. arriba. Sí, era o feado. Pero está ali, porque antiguamente a que me deixou a mi mamá, a miña abuela, tiña feado, pero non se utilizaba, porque estaba vello. Bueno, entonces, ¿cuántos años tiene la casa? ¿Cuántos años tiene la casa? A parte de baixo, onde está agora a bodega,
Pois non sei, terá, por mí, 100 e pico de anos, ¿Cuántos? 100 e pico. Porque eu fixera a finada, Madre. sí, fixera a finadiña da abuela, cando que quedou viuda, que ela vivía a casa da abuela era da costa. Pois esa casa era da finada de miña abuela a mar do home. Pero doulle unha enfermedade a el que morreu de seguida, que ele era contratista de obras. Eu fixo esta carretera vella de aquí de arriba. Caray. Avelino Gómez, Taboada. E doulle unha enfermedade non houbo que nos salvara. Entonces ela tuvo que... Había che mala xente tamén. Tuvo que pedir cartos a un cuñado, 27 pesos daquela, para enterrar. Cando enterrou, porque non tiña, non había funerarias como hai agora, ni nada deso. Joder. O cuñado, sí, o cuñado emprestoulle, sí, moi ben. Pero despois, dixo, mira, é mellor vender esta casa e fagoche unha casa máis pequena e tal. E ela, como non sabía ler nin escribir, coa abuela non sabía ler nin escribir nada, sabía moito de cabeza, dela, pero non sabía, non sabía ler. E foron facer as escrituras a Cerdedo. E cando saleu de Cerdedo, cando acabaron, saleu de Cerdedo, sei que reventou a chorar. E dixolle claro que buscou os testigos, porque, claro, ten que levar testigos e todo iso. E dixe, por que llora, señora? E dixe ela, porque acabei de vender, de dar todo o canto tiña, a miña casa. E tiña 4 fillos, A Marbella tiña 13 anos, que era a tía Elisa. O tío Apolinar era pequeniño, de 2 aninhos e pico. E despois había o tío Florencia e a finada da mamá, que estaban no medio. E dixo el, usted por que non nos dicho antes eso? Dixo, porque eu confío nel, pero non sei. Bueno, dali a 15 días xa os vai botar fora. Mi madre. E foron vivir a unha casiña que había onde está agora a Lola do Correo, que fixe aquel, arriba do Danlito, Sí. a Lola esa. Pois había unha casiña ali pequena, que era dos de Núñez ou non sei que. E iso, como contaba ele, que eu non acordo eso, meu fillo. E foron vivir ali. Despois dali, foron vivir a Barro. E a miña abuela deronlle aí, que era onde tiñan as ovellas. Era unha a ¿Dónde corte. es ahora vuestra casa? Eso es. Jolín. E despois, moito traballou, pobriña. E despois uns veciños, que un non era daqui, un era que estaba traballando xa co finado na carretera, era de Parada, e outro de Trasmós que chamaban Barreiro. Bueno, xuntáronse uns obreros e fixéronlle, arreglaron a cuadra, puxeron en condición, porque eran paredes vellas, fixeron a casa toda era toda de pedra, pero que era de pedra, de parede doble, unhas paredes así anchísimas. E polo medio, agora botanlle cimento, pero antes polo medio era barro. Unha parede, a fachada do frente de contrabaixo, esa estaba, pero a de que está contra a iglesia. E a da parte de atrás tamén estaba bastante ben, pero a que estaba contra aquí, contra o camiño, esa sentíase, que, por exemplo, ao cerrar a porta, sentíase que as arenas polo medio da parede. Caray, qué miedo. E ao final o tío Apolinar dicía, me cago. E foi cando o finadiño estaba en Suiza, bueno, era o primeiro ano, e o finadiño do tío Apolinar veu e foi cando se arrasou a casa toda. Xa cando a tiña, cando foi da finada da abuela, despois por dentro os fillos foron crecendo e estaba dividida todo, pero non estaba dividida como hoxe con ladrillo e cemento. Tablas, e tiña unhas que despois cando tiraron foi cando mirei. Tiña unhas ripas así, ao largo, con masa e cal, estaba toda, tiña, non sabías que era, pero as paredes, as diversións, tiña 3 habitacións, unha grande de 2 camas, e as outras eran contra o camiño, e unha sala, e tiña un balcón precioso, un corredor. Tiña un corredor
contra a horta de riba. Ah, sí. Que daba contra o curral, tiñamos un curral precioso, debaixo onde está agora parte da casa, que foi encima do curral, pero era un curral precioso, é un corredor todo de madeira, era largo. Por setembro era cando nos untábamos ali, porque no comedor, no salón que tiñamos dentro non collíamos. Era toda a fachada da casa. E tiña un cuarto de baño, era un cuarto de baño como os que había antigua. Por baixo era de pedra, tiña unha porta para sacar o despensando o abono. Pero arriba, se que o fixera ao final o tía Polinar, tiña un queixón así todo cuadrado, co seu burato no medio, cunha tapadeira de madeira, unha asa na tapadeira, e facía as túas necesidades, tapábalo, estaba no final do corredor, onde se pon a tina ali de fora da agua ali para lavar as mans, e ali, Sí. pois ali, naquel cacho de pedra, ali era onde tiñamos o váter. Depois con alambres da viña. Bueno, o bat. O váter, pero puxera con alambres da viña, fixo cousa para colgar o espello, para poñer a palanjana. Jolín. Sí, tiña todo moi curioso. A abuela era moi curiosa tamén, era unha muller, mi madriña. E xa che dixo, despois sí, despois veu o tía Polinar, viña todos os fines de semana, o viernes á noite, viña de traballar alá, e traía un obrero con el, e chamaban, que sei que morreu, pobre, chamaban Américo porque viña era de fora a mala muller. E viña a traballar como negros, o sábado e o domingo, marchaban o domingo á noite, porque antes había un coche de Morjade, chamabanlle de Morjade, que era da lá de arriba de Soutelo, había unha línea que iba para Vigo o domingo á tarde, á noite, ás 9 da noite. E o viernes á noite subía para arriba. Entonces viñan, porque non tiña, ao final, non tiña coche nin carné. Pues que era difícil antes eso, Marchaba todos os días hasta que terminaron. E botouse o tellado de tella plana, que tiñamos tella do país, a armación toda nova, todo chea. Pero que era máis pequena que é agora, que total non sei para qué, para estar libre e tal. Pero foi, xa che digo, foi o tía Polinar o que, xe lá, e mi madriña, calquera día, quedades aplastados aquí dentro da casa, ven un temporal ou algo, porque xa te diga, máis que xa tiña barriga, porque claro, ao marcharlle o sostén no medio, e foiche así, fillo. Joder, pues Pero la bueno. verdad es que no fue fácil, ¿no? No. Non foi fácil, fillo, non. ¿Y cómo ves, cómo comparas los tiempos de antes a los de ahora? ¿Cómo crees que Ahora, todo más fácil o no? ahora son máis fáciles porque ahora vívese moito millor. Agora o que sabes o que hai, moito vicio. Eso, sí, moitísimo vicio. Porque agora, antes non víes un rapaz, únicamente o que non tiña nada, antes non víes un rapaz como están agora a xogar por un lado e por outro, nin cosa nin. Antes os rapaces andaban moi aproveitados, porque se cando era que se botaban as ovejas, cando se botaba o millo, pois os rapaces ou iban chamar as vacas ou meter o rejo, o abono, para que o arado non aquelara, había que meter o arado facía o rejo, e tiñas que botar o abono para que despois cando viñera de volta non metera. Ou coas vacas para o monte, ou ovellas, que todo o mundo tiña ovellas ou cabras, algo sempre. E para o monte se cada xogaban algo, un Cardoso, que ali era o sitio de xogar os rapaces, onde o Pozo de Cardoso. Caray, pero Sí, tenía que dar miedo también, ¿eh? No, que porque se xuntábanse moitos, viñan os de Lira, os de barro, que tiñan vacas, e botábanse as vacas para o monte, e se eran rapaces era a diversión que tiñan, non había as peleas que hai agora, porque agora é máis todos con cuchillos, sí, agora é o que hai en televisión. Sí. E antes non había nada deso. Había xogos moi bonitos, xogaban ao lipe, xogaban á corda, xogaban a moitas cousas moi bonitas. O escondite, que se escondían e despois tiñas que topalos, e había xogos moi bonitos.
se dixo, andaban, viño o tempo de podar as viñas, e os rapaces era o chollo deles apañar as videiras. Antes os rapaces andaban máis aproveitados, claro, o que non tiña nada, o que non que era señorito, por exemplo, como os ricos que non, pero que eran os outros andaban moi aproveitados. Andaban aproveitados nese sentido, porque ou iban coas vacas, os meus, o que menos traballou así foi Pablo, mas os outros También es el más pequeño. era o máis novo. Claro. E túa nai, a María Glorita, puxeras porque túa nai íbase esquivando algo sempre, pero despois, un día unha, outro día outra, a lavar a louza. E tamén a pobre, agora vive na gloria. Es que ela pudo estar moito mellor, porque era dina de outra cousa. Moi bona, moi lista. Pero empezou na escuela, e nós non sabíamos que ela tiña fanajillo con teu pai. Non tuvo, pero era unha nena. Quedastes vos que é a preciosidade máis grande do mundo, salistes moi vos, moi traballadores, e moi buenos, e adorádela, que porque ela é moi boa. Azucena, mira, túa tía é moi boa, que non, mi madriña, se me queixo, peco con todo. Pero Azucena, quizás, non é porque sea túa nai, pero é noutra condición. Azucena é buena demasiado, porque Azucena é moi calada. Nunca jamás da vida dixo o que lle pasaba. Nunca. Ya. Nunca. Cando me quixo levar da casa, que ti eso non sabes, pero entonces tratou de levarme. Foi a única vez que lle puxen as mans a túa nai no corpo. A única vez, jamás da vida lle chicara. Eu non sei a que foi o coberto. Eu salía para fora do coberto. Xiñeu, pero onde? Non. Vai comigo, que xiñeu, pásame para arriba. E ainda facía os 16 anos o 1 de setembro que manda para atrás. E iso foi... Pois ela xa estaba embarazada, pero nós non sabíamos, que ela non nos dixera nada. En serio? O que túa abuela pasou, que eu pensei que non hallei ali no camiño porque Dios non quis. Entón, eu, pásame para arriba, collina así por un brazo, eu, pásame para arriba. Entón, eu engancheina polos pelos, que tiña o pelo grande, engancheina pola arriba, e deille 2 bofetóns. Que ela acordalle ben. E ela, se daquela me dera máis, mamá. Pues nunca me lo dijo. Non teñas, bueno, non fai falta recordarlle esas cousas. Se daquela me dera máis, tiño, sí, pero... entón foi cando me dixo ele, mire ben o que fai, que está embarazada. Veuseme o mundo todo encima, non morrín porque non estaba de morrer. Porque nós non contábamos, era unha nena, non contábamos, non contábamos con eso. 16 años, cuidado. Entonces, dixo yo, finadiño, bueno, pois non te preocupes, xa se queriera o que Dios che dea, ti tranquila, ti non vas para sitio nenhum. Ti estás aquí con teus pais. E así foi. Hasta que despois, non sei a que tantos, de maio, se casaron, pero non se lle fixo boda ni nada, non sei se lle dixo. Casáronse no xulgado en Pontevedra. Porque daquela, como era menor de edad, había que pedir uns papeles a Santiago. E daquela xa nos valían 18.000 pesetas, non tiñamos cartos para iso. Había que pedir un permiso a Santiago, porque era menor de edad. Claro, o sea, cobraba el abuelo 9.000 pesetas, serían 2 meses Sí. de paga para Nin se lle un fixo- papel. Nin se lle fixo boda, nin cosa ninguna, fíxoselle así. Fixeran uns polos e non sei que máis fixen. Bueno, vamos a quedarnos con que mamá pues tuvo que vivir. Túa nai viveu moi mal. Non, porque nós fixoselle todo, douselle todo para poder Sí, ter, porque non no por tiñan. vuestra parte, sino por parte de quien ya sabemos. Claro. Bueno, os abuelos, tamén eu direi, tamén principalmente ela, pobriña Ofelia,
viña andando dende Mourente, cargadiña con bolsas de galletas, xea. Sí, la verdad es que la abuela siempre de comida nunca Sí, nos... sí, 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 sí. Así que, mira ti, o que eu pasei. Pero bueno, pero estou aquí. O amor é unha enfermedad, aunque pensemos que non. Porque se cadra miras ti as cousas polos ollos, pero non eres capaz de sacar eso da túa mente. O amor é unha enfermedad. ¿Qué significa la familia para ti, abuela? O sea, hay muchas personas que creen que el dinero es más importante que la familia. No, no. A familia, ante todo. Porque aunque teñan moito diñeiro, se non tes unha familia que é unha familia que sea familia, como nós, que nos levamos ben todos, que somos, non te sirve de nada. É como se tes cartos e non tes salud. Fai falta algo dunha cousa e algo doutra. Porque os que teñen moitos cartos e son moi ricos tamén morren. Porque a felicidade máis grande, eu, polo menos para min, son os fillos e os netos. É a riqueza máis grande que podemos ter, porque de que nos sirve que se non tes quen mire por ti, quen che dé un cariño, quen che dé unha palabra de cariño, non te sirve de nada. Para min é así. Os cartos tamén, pero a felicidade, a familia e a salud, eso é o todo. Algo, quero ser algo de todo. Porque se tes moita salud, tiene que ser equilibrado, non pode ser mucho de unha se cosa tes e mucho moita de salud outra. e non tes cartos, tamén non podes vivir. Pois lo. Algo de todo. Tendo salud e un pouco de suerte, os cartos, hoxe en día, já non sei. Se hai suerte. Se non hai suerte, non. Pero vas tirando. Más fácil que antes. Eso é, sí. Eu, polo menos, son desa condición. Quero algo de todo. Pero a felicidade da familia, do que é familia, que son os fillos e os netos. Despois a outra é familia tamén, pero esa é a propia familia. Os pais, os fillos e os netos. Eses, despois tíos, primos, e todo, pero eso xa é unha familia aparte. Pero os propios son os fillos e os pais e os netos. Pois son da túa sangre. Os outros ou serán ou non. A finaña de miña abuela dicía sempre: miña filla, os fillos da miña filla son fillos do meu corazón. Os da miña nora ou serán fillos ou non. Claro. É certo. Unha palabra, un dito como un templo. Os da tua filla sabes que son da tua sangre. Pero os da nora poden ser de outro calquera. Entendeches? Ahora non, pero antes cantos... Aquí hubo algúns, que se casaron e iban preñadas de outro. Esta abuela... Sí. No, sí, se pasaba mucho eso antes. Sí. ¿Qué consejos nos darías de la vida en general a la juventud de hoy en día? Pois mira, a juventud da ahora, nada máis que lle pido, lle diría, que tuveran moita suerte, que tuveran salud, pero que tuveran moito sentido. Que non houbera as cousas que hai, que non houbera roubos, porque agora por calquera matan netos aos abuelos, fillos aos pais, é un desbarajuste. Eu pedía que eso que non houbera, que foramos todos, que non houbera esa frialdad, porque esa é unha frialdad. Mataron un abuelo, mataron un pai, mataron un irmán, un compañeiro un ou outro. Iso é un salvajismo. Pois eu pedía que non houbera iso, que todos fóramos, algo sempre, pero non ten que ver que non che gusta aquela persona ou que non iso, pero non chegar a eses extremos. E podendo ser que non tomedes, que non tome nadie esas porquerías, porque eso é a ruína de moitísima xente. Porquerías a que te A droga e toda esa atrapallada, toda que toman. Porque sabe Dios o que toman, que non saben nin o que toman. Iso dancho nunha bebida e non... Eso é lo malo. Sí,
que non Que non te enteres. non deben de beber nadie, por lo menos a vos, os de fora, se queren alá, beber ninguna cousa que non estea ou cerrada en lata ou cerrada en botella. Porque se da outra maneira nun vaso, podenche botar calquer cousa. Sí, eso é Hoxe en verdade. día podenche botar calquer cousa. E xa antes tamén, antes non botaban nada diso, que non se sabía o que había, pero se cadra porlle facer mal a O criaturas, sea, que porque antes muchos tamén... había moita envidia, pero hoxe Bueno, yo creo que hoy en día hay más. hoxe en día, e antes tamén había, porque se cadra vías un neno que era pequeniño, que lle pasou a tía Vitoria co finado Pepe. Era bonito como un sol. Pepe era moi bonito. E miroulle unha muller e dixolle, ai, que era das portuguesas, ou da de Piñeiro, ai, que neno máis bonito. E o rapaz dende aquela hora chorou, berraba sempre, día de noite. Pero ao final da tía, que era xente destemida, facía ben, colleu a vara das vacas, tapouna nun camiño indo para a Besada. E colleu a vara das vacas, foi onde ela enganchouna, o meu por ben, o neno mato-te aquí. Porque ela sabía que fora ela, porque foi naquele momento que ela, ai, que neno bonito, ai, que bonitinho, é. E naquele momento o rapaz empezou a berrar, sempre, berraba de día e de noite. Eu ela com a vara das vacas, ai, non me mates, por favor, vaite, que o charagas e o neno está ben, vaite. Pero a túnde levou, non? Y después estuvo bien el E libro. despois foi se saber. Guau. Eu digo que antes ían moito mal de ollo, aí nas criaturas, ían co solo coa vista, se te facían mal ou eu que sei. Bueno, y ahora hablando de nietos, abuela. De nietos, Sí. ¿Qué te gustaría que recordásemos de ti? moi boa persona, Eso sin duda. que todo o mundo se queira ben, porque a min, eu todas son miñas amigas. Eu chego ali, falta un día, ou outro día cando vou, pero que che pasou? Pero que a todas agarran a min. Eu teño as escollidas, hai 2 ou 3 que sí. Ora que as outras, máis ou menos, si, non falamos, non sei todo máis, pero parece que che teñen envidia, porque eu non son das que estou a chorar o bolo. Teño dolor como pode ter calquera, ou máis que pode ter calquera. Todo por dentro. Pero teño para min, non os dou. Ai, Dios mío, non pode, eu doi unhas pernas, eu doi máis, eu dou toda a coluna. Que faz con eso? Con eso non faz nada. Tar que? Uns diránche, ai, vai, por Dios, por outros diránche, pois que te jódete. A miña abuela foi o que me dixo, non, filla, non días, non, ti sempre, coa cara erguida, sempre alegre. Nunca dixas o que che pasa a nadie, porque uns diránche dunha maneira, outro diránche doutra. Sí, señor. E se digo, pero do resto, son todas miñas amigas. Jesús, outras, unhas, non porque, non é porque dije, pero teño cada dibujo. Do que fixen o jueves é preciosísimo. Pues yo no vi muchos, ¿eh? Non viches? Pois vaiña, a mitad deles Algunos sí, pero otros no. teño cada un precioso. O que fixen o jueves quedou un de Mourente que está de lado meu, un señor, e a máis a muller, e ai, que precioso, este é bonito para poñer nun cuadro, porque isto é precioso. Teño, se dixo, moi bonitos, guardados nunha carpeta, que a Gloria non quere que os tire. Hombre, claro. E se te dixo, eu sei o que eu quero, que seades boas personas, porque eu non me meto con nadie, eu non ordeno, porque hai moitas personas, tanto hai en homes como en mulleres, pero que se cadra oen isto, e desto forman isto. E iso non pode ser. Unha cousa a veces, aunque se vexa, non se pode dicir é certo, porque se cadra miras unha cousa e se cadra non é certo o que te se mete aquí na cabeza, se cadra é outra cousa. Iso non se pode dicir, porque non se sabe o que... É como dicir... Eu non, iso na miña cabeciña, iso non, iso é o que eu quero, que non. Iso non se pode dicir, porque non se... Minda se os topas en calquera sitio, pois o teu deber calar,
Despois, se cada se encontras a persona a dicirlle, mira, isto non debes facer, ou isto ou outro. Pero non correr a bola por alá adiante e a voces altas, eso non. Eso, na miña conciencia non... Pois iso é o que eu quero. Que seades boas persoas con todo o mundo, un máis outros menos, porque hai persoas máis queridas e outras que son menos queridas. Pero, podendo ser, as que son menos queridas, bueno, dir buenas tardes e pásase por alto, como di o outro. Pero, por demais, que seades moi boas persoas, que todo o mundo diga, ai, que bons son, ou que boa persona é, iso é iso é unha alegría moi grande. Eu dime, ai, pero non conozo o teu neto, mas non o conozo. Señor, por si, é moi guapo. Sei que é moi buiño, por ti. Sei que é moi buiño, señor, por certo, son todos moi bons, pero ese é moi bo. O meu máis novo foi o chiche de todos. Sí. Se hablan bien de mí. O sea. Sí. Bueno, De eso es lo todos vos. importante. De todos vos. E de tu nai igual. Gracias a Dios. No, la verdad es que siempre fuimos Normales. Pobres sí, pero honrados. Sí, la verdad. E iso é riqueza máis grande. ¿Y cómo se ve antes el cariño que se le tiene hoy en día a las personas o que se da a las personas ahora? Yo lo veo distinto. De cómo me lo contabais, de, pues sí. El abuelo iba en bici hasta no sé dónde, pues a junto tuya. A mí non lle facía falta a bicicleta, pero si iban hasta Mirón, á festa. Mi madre. Hasta Mirón. Y hoy en día, vamos. Aquí xa non lle fixo. Por el móvil, sí. ala. Non tiñamos móviles, nin un nin outro. No, claro, daquella. Pero despois tuvo unha moza, ao final o teu abuelo tuvo aquí unha moza ainda bastante tempo. Anda, eso sí que non lo sabía. Tuvo, non sei o tempo que foi, pero sí, ainda tuvo bastante tempo. El andaba serrando na madeira. Antes serrábase, por exemplo, as tablas ou puntóns ou sea, serraban á man. Puñían, ainda lle dixen outro día así falando na casa, puñían uns paus así, uns paus gordos, fuertes, así, e despois un pau así, por aquí a través, para atrás, pousado no suelo. E un home tiña que ir por encima do pau que viña así. E había unha serra que tiña a serra no medio. Se acabó. É bueno. No, pero está pitando en rojo. Vale. A serra tiña no medio, cun fío dun lado e outro do outro. Era unha serra así, pero tiña dentes por aquí e dentes por aquí. Sí, o sea, cortaba así, ¿no? E despois a armación era de madeira. E o que iba por riba do pau tiraba ou puxaba. E o de baixo igual. E teu abuelo andaba tamén anduvo neso. Sí. E cortou un pé. Joder, el abuelo y los pies. Cortou o peitiño do pé, gracias a Dios. Uneulle, pero... E despois el marchara, xa estaba ben, marchara para Huesca. E ela mandoulle unha carta que se deixaban porque ela que homes inúteis que non nos quería. ¡Hala! E iso que foi. E fora velo á casa, ¿Cómo es la vida? Non sei o tempo que se falaran, pero sí. Tamén tuvera unha xipernada, un pasatempo, como dicía el, non dio dous. Y mira, abuela, ¿cuál fue el mayor miedo que tuviste en tu vida? Medo de ter eu medo? Sí. Por mira, tuvencho un día indo po muiño ese da Ponte. No, pero no me refiero a miedo por... Tuve medo porque veo un coche e parou de lado miña. Entón, collín moito medo. Era na medida que pasar as cachariñas ainda falaba moito. E non había nada. Era pola forza do día. Eu iba a mirar se o muiño estaba moendo ou encaiara, porque ás veces lle corría moito millo, paraba. E veixo aquel home, eu sí que fui cando collín eu medo. Vale, pero... Aquel día collín medo.
porque estaba sola. E cuántos anos tenías? Pois non sei os anos que tiña, pero eu xa non, xa era unha moza. Porque o corpo que teño hoxe non dá montón, porque eu era así. Las fotos de cando eu era moza, eu era así. E, en cambio, hoxe son un montón. Pero eu de 14 anos tiña o corpo que tiña de 25. Pois de tanto traballar, estirei o que había de estirar, despois engollín. Pues yo siempre me meto con mi abuela y siempre le digo que mejoró mucho con el tiempo. Yo siempre te vi cada día más guapa. Ah, esos son os teus ollos. Mais, agora que me pasa, porque xa non me pena, xa empeza a ter arrugas por aquí, por aquí. Que aunque no lo parezca, mi abuela tuvo una parálisis. Unha parálisis parcial. Y Neste lado. me acordaré siempre. Aparecían á mañán, Sí, sí. e sin dolor ningún, Eso eu conto. Aparecían á mañán coa boca torcida. Se marcharon comigo ao médico, parálisis parcial. Pois ese foi de medo, porque noutro non tuve medo, grazas a Dios, non tuve medo. Pero en la vida, miedo a, yo que sé, a... Eso na vida, ter momentos, eu, por exemplo, cando teu abuelo, cando estaba en Suiza, no, pero cando estuvo nos Pirineus, tiña medo porque era encofrador, o oficio dele era encofrador. Estaban encofando por X metros de alto que estaban facendo para facer o embalse. E entonces sí que tiña medo a que levara un golpe ou que quedara no sitio. E hubo varios que se accidentaron. Claro. E iso sí, que eso tiña medo a iso. Que me quedara lá ou que sea. Y quedarte tú con la responsabilidad toda aquí, ¿no? Sí. Sí, eso sí, pero dos máis non. E se non había máis, había menos. Se non había... O sea, fomos moi felices. Os anos que vivimos, 50 e tantos anos, pero moi felices, moi felices, moi felices. E tivemos os nosos disgustos moi grandes, pero en cambio éramos moi felices. Porque queríamonos de verdad. No como ahora, ¿no? Non, queríamonos, xa te digo, de verdad. Quedamos sin os fillos, pero Pero fueron los primeros. O sea, bueno. sí, xa a da nena xa era Gonzalo bonito. Xa Gonzalo tiña 2 aniños. Ahora que sí, eran os primeiros, porque a nena maior xa tiña 5 aniños cando morreu. Jolín, chaval, no sabía. Facía os 5 anos o 29 de agosto e levou a Dios o 22 de julio. Ah, vale, o sea, sí me contasteis la historia, sí que me E acuerdo. os outros eran pequeniños. Un tiña 12 días e a primeira que me quitaron morta por culpa do cabrón do médico. Porque antes era muy común que pasase estas cosas, ¿no? Sí, e os outros tiveron xa que mos sacar todos, pero foi polos cartos. Cocinado dixo, non. Tanto Pablo, tanto Zalo como Florita, como a túa nai, e Pablo fixeron unha cesárea. Foron todos de pago, no Sanatorio Santa María. Porque tenéis miedo a que fuese por lo normal. Sí. no Nada saliese máis que bien. aquí tiñamos un médico que vivía en San Jorge, e sei que era moi bo, pero o meu hueso non dilataba, eu non dilataba o hueso e as criaturas eran todas, porque, mira, que Gonzalo, cando naceu, pesaba 5 kilos menos cuarto. Era un rapazón. E todos, a mare menudiña foi a Azucena. Pero, en cambio, tiveron que nos quitar tamén. E antes, agora, en iso, mellorouse moitísimo. Porque antes quitabanchos con ferros, parece que estou vendo, un cucharón en ferros así con os anchos, que eu cando me trouxeron a enseñar Gloria, pensei que me viña ceguiña, era así un lado da cara, era todo un pozo de sangre. Tiña, ai, mamaciña, que ben ceguiña, dixo o médico Fontoira, o vello que de orllidea a Gloria Boanor, foi moi bo. E dixo, non, filla, non ven, ese é que se colleu por aí, pero non ven, verás ti, de mañán ou pasado xa, e grazas a Dios. E xa te digo, foron todos de Pablo, que de Pablo fixeron unha cesárea, porque non
non era posible, entonces fixoma un fillo de Fontoira. Foi a primeira cesárea que fixe a miña. Y otra cosa, abuela, ¿tú te arrepientes de algo que no hayas hecho en tu vida? Mira, eu arrepinto de traballar tanto como traballei. De traballar tanto se non para ter, porque antes, agora, con que non é como antes, é moi distinto. Bueno, haberá persoas que xente que non, pero antes todo era para ter, tes aquela vez, a ver se poderas comprar aquela outra. Ter cousas. E iso é no que me arrepinto. Por resto, porque se non había ter podía vivir a vida de outra forma. Eu non salíamos a ningún sitio. O sea, Au. disfrutar más de la vida, ¿no? No, éramos felices, pero non salíamos a ninguna parte. ¿Te hubiese gustado salir más? Salir, meu home, salir ao cine, ou quen di ao cine, pero non O sea, salíamos. cosas pequeñas, me estás diciendo, Sí. ¿no? Curioso. Non salíamos a ninguna parte. Mira, o viaxe que fixemos de casados foi a unha boda a León. Foi o único viaxe que fixen na miña vida de casado. E vamos aquí ás festas cando tivemos a festa. Que cando non tivemos a festa tamén non íbamos moito, porque Dios la descanse, era moi boa muller, pero non quería que fóramos. Para ir eu tiña que deixar os fillos lavados, deitados, cenados, vacas munxidas e todo arranxado. Tiña que deixar iso todo feito. Carajo. Pues sí que cambiaron las cosas, ¿eh? Cando tivemos a festa non quedaba máis remedio porque había que andar a vender nos carajos das rifas por las casas adiante. E fomos, íbamos a Almofrei, pero quedara ao findiño na casa. Ela se quedaba ao finado, quedaba porque era igual que a min, queríalle moitísimo. E tamén el era digno de querer porque era moi bueno. E entonces, si levaramos a comida, comeramos en Vilanova, nun sitio que lle chaman o Cruceiro Mono, que hai un cruceiro, e debelle faltar, que eu sei que non me dou moito de conta. Eu sei que lle chaman o Cruceiro Mono, porque debelle faltar un cacho dun brazo ou algo así. Ala nos Comareiros, só salir do campo de fútbol, indo como quen vai para arriba para a Chasteira, por aquela pista. E ali nos Comareiros está o dichoso cruceiro. E comemos ali, cada un levou o que pudo. Eu levei, acórdame sempre, non me acordo das cada o que fago hoxe. Levei bacalaos fritos, a máis unhas chulas. Outra levaba outra cousa, bueno, cada un levou o que pudo para comer, porque foramos a Almofrei e despois tiñamos que ir a Vilanova. E claro, e se ir a vir xa perdíamos moito tempo a vender no garajo das rifas. E despois xa se quitou e iso foi moi bo, andar a vender nas rifas. Levabas cada contestación ás veces, se dabas con xente boa, pero principalmente dos mozos, ibas a rojar coas putarrifas e dabanche cada contestación que daba. Agora xa non hai nada diso. E xa dixo, foi, non salín, eu non fun a ninguna parte. Fomos un ano a Peregrina, cando traballaba en boteco, pero cando fomos xa eran as tantas, porque eu tiña que deixar iso todo feito. E ela, Dios la teña na gloria, pobriña Jesús, con isto que non lle ofenda. E non lle gustaba nada, ela. O sea, que lo que... Ela si iba ela, si levábamos ela, entonces sí, pero se non levábamos ela, ela gustaballe moito, era moi festeira, ela gustaballe moito a festa, minha madriña, festa, carnavales e todo iso, ela encantáballe. O sea, lo que te arrepientes es de no haber disfrutado más de todas esas cosas. Sí. De non disfrutar un pouco máis da vida os dous, o sea. Los dos. Sí, os dous. El, traballando sempre polo mundo adiante, e total, botaba sacada na casa un mes ou dous e xa marchaba. E máis a traballar, porque traballaba moito.
para ganar 4 perras. Ya. En total, bueno, arreglamos la casiña que bueno, o sea, non gastamos na man de obra, pero nos materiales, que xa costaban moito, sea, pos tempos de antes. Sí, claro. Cimentos que traíanos o finado Portas. E despois, dende a iglesia para arriba, tiñámoslo que subir co carrer das vacas. E porque non había, era polo camiño. Claro, claro. Hasta despois, cando foi do... Ai, Dios mío, da arena, trouxonola o finado de Luís do Correo co trator. E deu volta na horta de arriba. Non sei como se arreglou, pero ele deu volta na horta. Carajo. E facían a masa no camiño. Fixeran como se fora un queixón de tablas, e ali facían a masa. E despois subían con a roldana, que sea, con uns paus arriba, e unha roldana caldeiros para arriba. Uns debaixo encher e os outros a tirar pola corda e os outros a collela en riba. Bueno, abuela, y para terminar, porque se Sí, terminó sí. la batería, Cando queires, eu... ¿qué te gustaría decirme a mí? ¿Qué piensas de mí? Y también, ¿qué mensaje quieres decir para terminar? Que te gustaría que la gente cuando vea este vídeo dentro de 50 años diga, hala, pues mira, qué guay lo que dice Gloria. Pois mira, a ti deseoche que seas moi rico, que seas moi feliz na túa vida, e que teñas moita suerte e nada máis, e que seas moi boa persona. Iso é todo o que che deseo. A ti e a todos, pero de todo corazón. Bueno, ser É que rico ya teniéndote a ti. disfrutes moito da vida, que disfrutedes moito da vida, que non é só traballar. Podes traballar, non fai falta gastar tantos cartos para ir que un día vai a Ono ou a Canjas ou uns sitios así, non fan falta tantos cartos para ir a un sitio deses. Mira o mundo, que hai que disfrutar un pouco. É o que me dixe Lorita, mamá, mentres poida moverse, quero que vai a todos os sitios. Se lle chegou ben, non foi en toda a vida. Sí, señor. Y así es, ahora vas de excursión. Ahora vou, se Dios quer. Mañana, ¿no? Sí. ¿Y a dónde vas? A Portugal, a Buen Jesús, a máis a San Benito da Porta Aberta. Que non sei que é iso, que nunca fui. Non sei o que é. Sei que é Portugal. Bueno, pues nada. Ai, e nada máis. E agora temos outra, para maio, tamén non sei onde é. Temos a comida en Cerdedo, para o viernes que ven. ¿Cuáles te gustan más? Eu gustame máis as excursións, eu por comer non vou a ningún sitio. No, normalmente... Eu como tamén como na miña casa. Non hai moita xente que di, vai para a comida. Que chispa de Dios comemos nas nosas casas. Comemos o que temos e o que podemos. Porque si hai persoas que van ás excursións e deben de pensar que lle van poñer marisco. Ou non sei. Si, pois, po que se pagou, po que comemos. Eu como ben todas. Eu, para min, tamén na miña casa como que agora nunca, agora fixame lambona son máis pipilieira, pero antes comía, non é que sea máis pipilieira, é que antes comía a comida doce que daba para mañán, que por exemplo cando se facía o caldo ou o cocido, como lle queiran chamar, a min outro día encantábame botarlle xe a bastura e botarlle un pouco de aceite, a min eso chiflaba, pero agora non podo comer. Faime un mal, comida requente, de ningunha. O estómago non... Bueno. Teño escarallado de tanta pastilla, e rebento. Pasalo ben, si, é mirar cousas. Porque a mí gustame moito. Hai moitas que miran comercios. Pero a mí gustame mirar cousas, por exemplo, edificios que podes entrar a miralos, iglesias que hai así, ou sea, monasterios que hai. A min nos encantame mirar esas cousas así. Os comercios é de roupa, máis ou menos. Lo que hay aquí, ¿no? Sí, Tal cual. pouco máis, pouco menos,
Pasas a mires, che vos ver, vas a andar a liar fervellar como andan moitas, quita por riba, quita nas pezas de roupa, e despois non compran nada. Sí. Tiene que haber de todo. Na vida del Señor hai de todo, fillo. Hai bueno, hai mediano e hai malo. Hai de todo. Pues la Bueno, despedimos ¿acabamos? así. Sí. Listo, abuela. Pois que che salga moi ben, Sí. que che salga moi ben, e pagan algo por isto, meu fillo. Non te pagan nada, corazón. No, Bueno, sí, tampoco busco. No, pero no. Yo lo hago porque quiero y porque lo siento. Me gusta. Hai personas que salen, por exemplo, nos cumpleanos, que van de 100 e pico, de 100 anos, e todo iso salen na televisión, e logo porque non van a salir. Claro. Está claro. ¿Te gustó, A abuela? mí sí. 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 E logo porque non. Ya quedo contento entonces. Home, porque non Si vas te a... gustó a ti. A mí sí, a mí encantoume.